As alumnas e os alumnos do Instituto de Bande queremos avosarvos unha parte do rico patrimonio cultural existente no noso territorio. Estamos no suroeste de Ourense, formado parte da mesma fronteira con Portugal, a chamada Raia Seca. A nosa comarca é a Baixa Lima. Ao noso centro ven alumnado dos concellos de Bande, Lobeira, Lobios, Intrimo, Muiños e Verea. Este ano a convocatoria do certame de recolla de tradición oral da Asociación Ponte nas Ondas centra no seu patrimonio lúdico. Por iso, nós decidimos dar a coñecer algúns dos nosos xogos tradicionais máis representativos. Para iso, botamos man do inmenso saber das nosas persoas maiores. Con eles, levamos a cabo esta experiencia escolar. Consiste en traermos ao centro algunhas deles, para que nos expliquen as miudezas da súa posta en práctica cando eran cativos, e de paso para que lles aprendan os máis novos do Instituto. Os nosos informantes son Gumersindo García, que ten 92 anos e é natural de Prado. 91, carai. Non vou morrer. Benito Martínez, con 79 anos, de Parada de Ventosa, Muiños. Julio Díaz González, 78 anos, Parada de Ventosa, Muiños. E Margarita Domínguez Álvarez, con 68 anos, de Bangueses, de Abaixo, Verea. Para comezar, vamos a dar paso a Gumersindo, que nos vai explicar como xogaban eles ao pedreiro e ao garabateiro. Que lle que vai explicando como se xogaba ao pedreiro. Pero onde está a María Xosé, cara? Agora xogamos dous. Poñamos un euro da pedra. A ver, veña, outro que xoga. Veña, outro dos garabatos, a ver. A ver, tú. Quen lles enseñou a xogar este xogo? Este facíase cando éramos rapazes. Estos eran cuando os portugueses mandaban a Galicia xa. Vaise buscando a forma de que non pode ir poñer os tres. Claro. De fila. Pero ganará Agora saca esta de aquí e este foi, este de aquí xa perde. Non, se agora saco este de aquí e ven a pon este aquí e xa está. Viste? Se xa gana. Se saco este de aquí, pon outra gana. E consiste neso. Porque quedan en carrilleira. O saca esta de aquí. E que ainda hai unha forma. E xa non vi. E que hai unha forma de así colocando que chega un punto que
se cubre un non cubre o outro, é tanto perder. E quen vos ensinaba a xogar isto? Isto era de pequenos os rapazes, cando éramos pequenos. E tamén se pode facer línea. Ese tamén se pode facer, ese non vale. Ten que ser así, É unha especie do parchís, que non deixa nunca A pasar. liña só é así, Moi parecido. así, e polo medio tamén. Pero é complicado, hai que ter moita vista, porque agora se ven, e este ten isto aquí. Ten-me collido por dos lados, Sí, claro. non ves? Se põe ali, Se pon ali, non isto pon aquí. se cambia para aquí, e se perdi. Hai que ter cuidado, ten-me collido por dos lados. Hai que vigilar moi ben de que o outro non poñan un carrilleiro. En línea. Sí, En línea, adiós que lle vai a ben. A ver, desafío algún deses, a ver quen... E onde Veña, algún xogaban... que se atreva? A ver dos mozos despois. A ver, distes novos que se A ver deron destes conta, novos, a ver se cal é pode. o que se pon. Veña. A ver, veña. Non hai que ter vergonza, Catarina Teix. Ahora coller cada un súa cousa e poñerlos un aí. colle os 3 paus e outro as 3 pedras. Non coñeces Fila a así. primeira non se pode É quando poñer. contraviados. Viñamos. E ali. Só se pode cambiar un. Moi ben. A do medio nesta esquina. A do medio na esquina aí. No medio. No medio, a do medio. Deixa aí, deixa aí nas elas. Non, pero é a maneira de pillar. Eles van ben, non? Que non as deixan por hilera. colleu. Xa te colleu. E ela collía tamén se pon na esquina. Se collía aí, Se ela se pon ali tamén na collía, Se pon ali tamén na pescaba, Agora continuamos co pasar, xogo contado por Margarita. Pasada, preparai-vos para ir tendes que saltar. E vámonos. E a porta. No. A ver, voluntarios, veña. Certo, en fila recta. Aí está ben. No, aí non, non deixa fique para outro. Largo, non. Máis alargado.
A ver, colócate aí. Aí. Así. Outro igual. Un pouquinho máis para, non sei que se veñan dar unha patada. Aí. Ahora, o voluntario que sea máis fuerte para saltar, quen é? Para saltar. Tens que te agachar máis, porque eres moi grande, non te van a saltar. Estufeamos nós Ahora, ponedes carreira de atrás. Chegades aquí, saltades, pero muy rápido, con a mano aquí. Abride las pernas, por supuesto. Saltades aí, non lle podedes tocar. O primeiro que lle toque é a pilla verde. Agacha a cabeza. Agacha a cabeza e reserva, porque eu rompinlle a frente a un, eh? Sí, xa te explicarei despois. A ver, empezades a dar así, escolledes velocidade. Facedes sexto, abrides as patas correndo, rasas, saltades a outro día. Ten unha picardía, eh? Cor da punta de todo. Un rapaz liviano. Aquí le vas levantando un pouquinho máis alto. Vamos a levantar a mão aí. Vamos a levantar a mão aí para A que salta, eh? Se agacha, vai de sozinho. Tens que dar a volta, porque aquí na traseira que te salte a ti. Eso es rápido, ¿eh? Ahí va. Apóyate, pasa. Muy bien. Bien, bien. No, pero te se corre máis para atrás. Claro, esa está que me volve a poñer aquí. Vale. E agora da punta e vemos levantando. Non vou puñado moi xunto. Moi xunto. Separailos. Pero non fai falta correr. Separado, vai para Agachadevos moito, home. Vos tamén. Ese fixo moi ben, eh? Pero correu moito. Agáchate Claro, mal, cuando mas... Ay, que me da la cara. Non se teñen que derrear máis. No, ao contrario, cando van saltando máis adiante, aqueles deben de levantarse un pouquinho máis, a ver se cae, que se van levantando un pouquinho, a ver se cae. A ver. Venga. Ai. Segue. Segues. Empeza de novo así. Veña, métseño. Ai, ese salto. Ese Ai, cara. Aí vai. Muy bien. Tiene que estar más separado. Claro. É resto, de resto. Ai. Aí vai. Así, aí, vale. Muy bien. La cabeza es el principal, levantar el cuerpo para agachar la cabeza, que no hay que morder, ¿eh? Claro. Agora escoitade-me un minutinho. Eu vou contar unha anécdota que me pasou. Eu tiña 10 anos e dicíame todas cobarde, non saltas, non vales para nada. Eu tiña medo. O tempo non había pantalón, sabedes? Cando eu tiña 10 anos. Nin había moitos zapatos que digamos, andábamos en zocos. E para que nos durara máis as chanquiñas, faltaban na punta aquí un trozo de latón para que durase máis. Entonces se das un golpe con eso, rompes a cabeza a cualquiera. Cobarde, non pasa, non vales nada. Tanto me insistiron que intentei pasar. Pasei o primeiro moi ben, paso o segundo. Espeto a punta da zoca aquí e abrín ya esto. Así que mirai que bonito fala vos. Un veciño meu, espetei así, abrín esto. A cabeza hai que esconder. A cabeza hai que esconderla, vale? Bueno, sirvemos para xogar algún día? Sí. Póndemos apartados uns dos outros para non ter peligro, porque así colle máis velocidade entre dous, non sabes? Senón non ten hueco. Por ser separados e cuanto máis rápido sea, mellor. E a picardía é de que vos, cando vai vindo, levantádremos un pouquiño e é a maneira de que caia. Senón non cae. Non, que huela. Que Vale. si non viste... No, pero bueno, isto era unha tradición xa dos nosos pasados, porque sabedes que cando eu era pequena, xoguetes non había, a bicicleta non se sabía o que era. Nin radio, nin televisión, nin nada de nada, pois que inventábanse cousas desto. E isto cando xogaban, ou é onde xogaban? Pois mira, a escola víamola pouco, moi pouco.
Entonces, pues cuando íbamos cas cabras, vacas pro monte, porque hasta os 11 anos son pro monte. Os 11 anos pa diante non. Entonces meus pais emigraron, e xa eu, pois, tuve acceso a un colegio interno e todo. Pero primeiro, había que ir cas ovellas e cas vacas. E no monte, pois, todo o día hai plantado así. Había de rapaces así, non é como hoxe, que non nos hai. Porque eu si era sola, era única. Pero había 7 irmãos, todos para o monte, todo o mundo para o monte, sempre para a escola para o monte. Fijaivos que unha profesora veu a casa de miña nai e dixo, por favor, lle pido, mande máis escola. Dixo, non lle podo mandar, meu marido marchou eu para fora, emigrara, e eu tenho que mir carvacas, senón non me arreglo. Mira que escola tiña eu. Si a partir dos 12 anos, xa están entrando en 12 anos, si vin un colegio interno, xa fora de España, xa foi diferente. Pero hasta esas fechas, monte. Que faían os rapaces no monte? Con que xogaban? Ahora estades cas maquinitas, con móviles que vos pon. É moi adiantado, estou de acordo con toda a tecnología, pero non olvidades vos de todas máis. E ao tempo non, estabas aqueles poucos no monte. Bueno, vamos a merendar. Levábamos a merenda, comíamos. Ahora que facemos? O pasar. Ou a billarda. Ou o moscardón. Hace 50.000 cousas. Eso viña de tradición dos nosos tempos, agora non. Margarita, e xogaban homes e mulleres todos xuntos? Homes e mulleres, e ainda outra cousa máis. Pantalón non había. Non existía pantalón para mulleres, eso ao tempo estaba discriminado. Entonces, claro, as mulleres tiñamos aquilo de... Se saltamos, mesmo se nos veo culete. Pero por fin decían, venga, venga, aí todo, xa nadie miraba pa culete nin pa culeta. O importante era xogar e pasalo ben. Era o cine que tiña. Os vídeos, todo eso. E logo, que é o moscardón? O moscardón? Estas señoras maiores han saber ainda mellor camiño que eu sei, non é? Verdad que o saben? O moscardón onde a miña era tapar a cabeza. Onde nós un puñas así, e puñas a 3 ou 4 detrás hasta xuntiños. Estaban e daban un bofetón aquí, non? Pero claro, tú tiñas que saber que anche dera, como tiña a cara tapada, era difícil ver que anche dera. Eso tamén é unha cousa. Había moito xogo. Pero dábase moita, o moscardón faíase hasta daño, porque daban duros. Pero se te ponen aquí detrás desta, a ver, 4 ou 5. E que sabes tú que anche dá? Tens que tapar a cara así, por danches. Venga. Tiñan xogos distintos para rapaces e para rapazas? Ou xogaban todos sempre o mismo? A ver, este pasar era para todos igual. A billarda, exactamente, o truco, que está aí medio pintado, tamén. Carpinteiro e pedreiro, igualmente, para todos. Os rapaces, o que máis se dedicaban era a porca. Tamén. Sabedes algún, ustedes si saben, ustedes saben algún que é a porca? Sabedes? Un cuacho de madeira redondo, un pau largo, e a xogar e a meterlo nosotros. A meterlo nun buraco que había, a ver, o que non o metía perdía. Iso é moi parecido ao golf. Sí. E o ganador tiña premio. Que premio nos habían dado? A xogar, pois ganou aquel, ganou. E aí? Parece moi ben? Pois Ana, repetiu pasar que é divertido, E sobre todo decidir as nenas, xa son todas mozas, que poñan braga, que non poñan pantalón para saltar. Así repiten o noso de antes, que non tiñamos o pantalón. Saltábamos o vestido iba para arriba, culeto baile. Vale? Bueno, gostaríanos seguir co xogo do lagarto, que nos vai presentar aquí unha rapaza da clase, que se chama Silvia. Bueno, deixo a palabra, explícalle máis ou menos. Pois eu este xogo aprendín a xogar de pequeno, ensinaron a xogar miña nai e miña avoa. A ver, aquí vai-me axudar porque necesito un voluntario. Ti tens que esconder esa pedra nunha man sin que eu sepa en que man está. A miña nai e miña avoa decían un dito que neste, no cabo da cesta, díxome Deus unha pura verdad que neste ou neste está. A verdade. Sí. Trátase de descubrir en que pedra está. É así. Ou en que mau está, perdón. Sí, é así. Igual fai son da nós. O da nós tamén é a mesma cousa. Pero o da nós, por exemplo, ponse hilera
e xogan as cervezas. Claro, o que acerta ca pedra non paga, pero se non certa, paga. Agora imos xogar ao xogo do pino que vai presentar Benito. Este xogábamoslo moito no monte tamén. A ver, Benito. A ver se lle apuntar ben, Explique o primeiro, Benito. Se tiro, vamos a por a 10 puntos, por 50. O que fan a 50 é o que gana. É moita cousa. Non. Compre que mañá inteiro. Cómpranos ben que esta xente ten que traballar. Nada. Estaba acá. Tiro outro. Ahora tira... Ahora tira tú. A cabeza. Cuidado, Nada. Pero que hai? Que deitalo ou tocarlo? Hai que derribar. Hai derribalo. Que mal. Cuidado aí, eso vai a pena. Anda polo aire. Nada. Gabriel, dañame. Ole, que rápido. Señor B. Nada. Se apuntoulle directo. Está desigual. Mandoulle ao pé. Sí, señor. Se lle des a profesor. Por iso diría valer. Ai, pasou yo re. Quen ensinou a xogar a este Benito? Quen ensinou? Que bon señor. Os máis vellos, os mozos que íamos carbancas po monte, e xuntábamos a 20, uns dun lado e outro. Había que apuntaba moi ben. E logo antes, cando non había ladrillos, con que era o método? Que ben, Unha pedinha así alta, que ben estás pesadinha. tirando. Se buscaba unha pedinha adecuada. Cabra. Vale, 20-20. Está desigual. Ahora que se puñan outros, entre estamos igual. Outro. Veña. Toma. Que deis? Aí pouquinha por tomada así de igual. Aí, non lle ves re. Hai que se pôr sempre neste ramo. Para pa manga. Lanzado. Aí, Estaba aquí nada. Mira como vades tirando ben. Non dades pé con bola. Ahora que vai outro. Ahora ten que ir un outro. Vai maneira! Outro. Veña. Outro dos. Outros de novo. A ver cal son. Ui, vai! Benito, Está tendo un buraco. E usted que leva tantos anos en xogar, tira moi ben, tira mellor que estos rapaces novos. É Usted verdad. sigue practicando estes xogos. Nos practicamos. Ahora non tanto, pero houve domingos que sí o practicamos. Practicábamoslo para aquelo íamos 3 ou 4, como lle chaman os catalás, creo que é a patanga. A pachanga. A petanga. Eu fui a Barcelona e xoguei, é parecido este. Até xoguei todos os domingos iba a xogar. Bota despacio, bota despacio. A ver. Moi ben. Non tiro mal, non? Que forza! Hai máis aí. E outro lado. Ponte un pouco de ladrillo. ese é máis complicado. Outro ladrillo. Oi!
Está desigual. Está desigual. Dale con efecto. Bútalle así o dedo. Cóllala e vai llana. Ahora xa tira la para cá. Vai llana. Eu pudo lle dar ou non, pero non escapa por lexo. Dalla, bótalla para cá ela. Ponte máis. Que non vou frío, Candela. E así... Vaiche ganar, Candela. A profesora Xulio vai nos presentar aquí o xogo das cordas, que nos dixeron que era moi interesante e que era así unha especie de xogos de maxia, que estes rapaces posiblemente non coñezamos ningún dos que estamos aquí, verdad? No, supoño que non. Supoño que non deben saber. Este será para todo. Quen ensinou a xogar a isto? Ui, xa nin sei siquera, era rapaciño pequeno. E non se lle esqueceron, practicounos moito, non? Non practiquei, non. Isto é máis fácil non se olvida un tan fácil. Sabía outros, sei outros, pero xa hai moito que non os practico e igual non me sale ben. E quen ensinou ese xogo? Xa nin sei, xa hai tantos anos que xa nin sei que me enseñou. Bueno, a ver, un que poña un dedo así. A ver, isto. A ver. Como poderá sair o cordel de aí sin sair aquí por riba? Así atado como está. Así atado como está, mira. Mira. Por riba non sai, Ah, xa sei. Nin está desatado. A ver agora. Que ten que salir. Ole. Está bien. Non soltaron nada nin do outro. E agora imos facer outro que cortamos o cordel e un ata as puntas ca boca e eu ato as ca boca e outra ata as ca mau. Eu ato ca mão. Tu atas ca mau, Eu ato ca mão. tu vas a atar ca mau e eu vou atar ca boca. Sí. Bueno, vamos a ver. Este xogo xogábase con moitas persoas ou era máis para xogar para entretervos vós? Isto xogábase. Agora hai que cortar aquí. Ahora dalle vergonza comer nas feiras fan un coche con este. Bueno, isto está atado ten un nudo solo, Isto era para impresionar as mozas, non? As mozas puñase nun rincón e ali xuntaba o corro e despois... Bueno, ahora está aí, dúas puntas. Un que as ata, a ver, atas tú. Eu teño as outras dúas. Espera. Eu teño as outras dúas. Tu ata esas. Non ata os dous xuntos. Non, pero eu quero atar desta forma tamén isto. Tu ata como queiras que é igual. Tu ata como queiras. Estas son as dúas miñas que atei aí. Están aquí os cordelos igual.
Aí están as dúas No, pero puntas. temos que ver que tes os dedos ali, aí están, Teño que ter os dedos. porque aí están sin atar. No, alá estas, mira. Estas puntas están sin atar. Aí é onde cortei o que tú ataches. Xa está. A ver, hai un nudo que tú ataches e o que tiña antes o cortes de atar. Ostras. Non hai máis. Ai, a mí. Non hai máis, que o que tiña e o que fieche tú. O meu a ver onde está. Onde está? Volviu, vai. Vas perder o coche que trouxeste. Bueno, ahora hai que volver a cortar. Hai que volver a cortar, cortamos. Ahora xa Está presa. No, quedemos un cuarto de hora que Perdón, deixa, xa. Agora xa ten máis. Xa está. Manu. No, está ben, no, temos tempo. Deixa. A ver, agarra aí. Fajan a aposta que sea que nós estamos aquí. A ver. Ata. Ata tú. Eu... E hai que me deixar ver esas dúas puntas. Pois xa están aí listas. No, pero hai que soltar o dedo. Hai que soltar o dedo. Velas aí que están. Bueno, pero vou nas colleras. No, pode ser. Vale, veña, xa Bueno, agora ten está dous falado. nudos. Ten dous nudos, non? Sí. Agora deixame coller estas. Agora eu vou atar este. No, pero quero escoller eu primeiro. No, estas son unha cosa. A ver, xa está. Sí, e iso así, cable perfecto. Xa está. E deixo a cable perfecto. Está xa. Bueno, Sí, está bien. cortado. Quedaron os dous nudos e os E agora imos co xogo da billarda, que calquera de ustedes... Bueno, eu vou tirar. Vou tirar con o cuista. E vou non mandar onde vaya. E desde lá vou por esta aquí así, nesta forma. E o da lá ten que lle dar. Se lle dá a Anaíl e se non perde. Vamos a ver. Cuidado aí, Temos de aquí. teño que tirar pala. Ten que tirar 3 veces. Despois ten que tirar 3 veces. No, é un. A ver, cal é o que tira? A ver, cal é o que me tira aí? Tira tú, Silvio, tira tú. No, Fernando, deixa todo. Venga, Anaches, es tú, venga. Ahora tira tú. Ahora tienes que tirar tú. Ahora te quedas de tu pavo. Este señor agora tumbou no... No hai que lle dar con pão. Hai que lle dar con eso. Co pau. Eso non é, si, hai que poñelo aí. Poñelo aí. sí, sí. Agora das. Agora non nos dixen. No, ten que ser, non hai. Hasta que ese experto, se non lle dou. Cuidado. Non hai que lle dar. Hai o lugar dar no mato. Ten que saltar máis. Veña, vai por algo. Vale, si, non hai que falar. Sí, para que vaya lexo. Cuidado. Non é ese. Son 3 veces. Vale, dar 3 veces para que se dar. Hai que dar de...
Hola, Xeas. Xa vai. Espera, ponlo aí. Onde estaba? Ahora mires co pau, se non de che. Claro, se non de che, se de chagas co pau, xa non vale. Vale, unha das cámaras. Unha das cámaras. Vine unha das cámaras para cá. Desde aquí, tiras alá. Desde aquí, tiras allí. Deu, Manuel, eres tú a tirar? No, é para cá preta, para que... A verdade, tú a ver se colles o pau. Con outra vez, perde, se non... A ver outra. Outra que... Estamos o cachiño dentro do cuadrito aquel. Se sale para fora, pérdese. Te perde, ten que xogar porque son dous os que xogan. Entonces, o que tira o cacho sale de para fora, ten que xogar o outro. O outro é o que ten que xogar. Fallo tú unha vez para que vexa. E ten que botar. Fallo unha vez. Ten que quedar aquí dentro e despois facer isto. Fallo tú unha vez. Facer isto ca perna sin tocar na raya. E pasar, por exemplo, pasa isto para aquí, para aquí, e para aquí, e depois se vai que botar por fora. Fallo unha vez. Pero, cuidado que non pode deixar a perna. Non pode deixar a perna, ten que estar ca perna, sair co cacho desde arriba e cruzalos todos e despois botalo por fora. Porque se toca na raya, por exemplo, este cacho, según lle dai aquí, pasa para aquí, e que dai aquí se perde. Ten que xogar o outro. Me comprenderon? Entendéstelo? Sí. E ten que seguir un orden determinado. Só ten que pasar polo Ten que ser moi singular. No, aquí non hai determinación. Aquí o que non podes é despois, se estás ca perna no aire, non podes pousar esta. Tens que sempre estar con esta e esta. Fago unha demostración se tal para segurar. Bueno, a ver. A ver. Imos... Que vai? Vais facelo ela. Tiña que ser... Muy bien. Ai, moi ben. Malo. Xa perdí. Tiña que pasar para aquí. A ver, ven. Sigue facendo, sigue. Pero... Xa rompeu a pé.
Claro que cheva. Este é pequeno. Toma a ver se é pequeno. É máis bonito. As dúas. Outra vez, Ordeña, outra vez. A terceira vai a vencida. Digo, chora bravo. Ahora sí. Había que cruzar neste, e por naquilo, pues outro. Outro. A ver se está fácil. Eu penso que iso que de outra Pero maneira. como un cochiño máis mellor. Mira despacio. Bien. O difícil é sacar a peca depois. Non dá moita forza, ten que ir despaciño. Moi despacio. Collela, Filipe, ila pasando despacito. Ou ila arrimando para que non... Viste? Ila arrimando a raya, pues despacito. Ten que ser moi despaciño, hai que dar moi despaciño. Moi despacito. A ver, outro rapaz. Outro. A ver, Catarina. concentración. Mira despacio. Malo. Outra vez. É que vai estar en Outra vez, hasta que... Outro. Tú non teñas vergonza, tú. Ahora bien. Vai despaciño. Ay, ahora pasa la testa. Aquí, despaciño. Ay, muy bien. Ahora para outro despacito. Bueno, foi a que máis longe chegou. É que eu dixísima de pequena. Cánsase la perna. Ai, non nos fui mal de todo. Sergio. Non foi mal, foi... Vamos, para que te sabe. Mira despaciño. Máis adiante. Pesto primo. Máis adiante. Oi, que caralho. Outra vez. Hasta que pulha. Ahora, para este xogo, introducir. Aquí temos que continuar. Moi ben, moi... Que xogo? Dai despaciño. Ah, sí, vai no arrimando. Ai, vai no arrimando. Eso facemos. Ahora que más nos xuntar a todos. Despaciño. Vai na rima. Que pasa que a perna cansa. Este merece un aplauso. Ole. Isto vai na parede. Isto vai na parede. Por pouco. Sergio. É que eso Ah, veña, fi, demostre aí como se fai. Veña, fi, Ei, Sergio. Isto non o fai calquera, porque a perna cánsase. Non, cando é un novo faz ben. E é fácil. Moi ben. Agora vai no arrimando. Non pode ser fora da raya. Já pisou. Tem que quedar na raya. Ah, bien. Vale. Este merece un aplauso. E despois que hai que sacala por aí, pero... Fora, aí está. Moi ben. Señor. Outra vez. Sacala, que te metes. Outro, venga. Fernando, Eu despois eu, que agora fui eu. Despacio. E tamén pisou. A corda tamén, sí. Non xogaban tamén. Tamén, a corda tamén. Acordaste algunha cantiga ou algo? Porque xa son moitos anos. Podería facernos unha demostración, aunque fose en castelán ou...
Pois, que vos digo decir eu? Por exemplo, a da barca, ao pasar a barca, dixo no barqueiro, as nenas bonitas non pagan diñeiro. Bueno, a ver, vamos falar con esta xente, a ver se se anima a saltar un pouco a corda e cántanos esa canción. Ao pasar a barca, dixo no barqueiro, as nenas bonitas non pagan diñeiro. Eu quero diñeiro, eu quero gañar, eu quero diñeiro para poder casar. Anda. Antes falando con usted, díxeme que non sabía moitas cancións, pero que eran en castelán. Ensinaban vos na escola todo en castelán? Sí, todo en castelán. E ninguén lle aprendía cancións en galego? Non, que sentía dos vellos, pero eso non máis non, que... Na escola ni enseñaban a cantar ni nada, pues enseñaban algo a ler. Non se dan os tempos deso. Date conta que se sabedes casi máis un rapaz de 16 ou 17 anos, os profesores daqueles tempos estaban preparados. Damos conta neste audiovisual é só unha pequena mostra das enormes posibilidades que ofrece a nosa tradición cultural. O testemunho das persoas maiores, a voz da súa experiencia, é o mellor xeito de facernos que viva o noso patrimonio cultural. Agora, somos nós os responsables de coñecer e de pôr en práctica. Así que xa sabedes, a xogar moito este xogo. A xogar, a veces pasades ben, pero cuidado, non darme cabeza, Deste xeito, aseguraremos a súa transmisión xeracional para seguir reproducindo dunha xeración a outra o legado secular que nos foi dado. Dende os máis pequenos lugares da comarca da Baixa Limia, nós responsabilizámonos de seguir construindo ese gran tecido autóctono que é a nosa cultura popular. Por falta de ganas.